Ben, pois, bo día, benvidos ao Consello da Cultura Galega, tanto a xente que está aquí físicamente como os que nos siguen por streaming. Imos comezar ca primeira das mesas desta intensa xornada de hoxe. A mesa titúlase Activar o patrimonio na sociedade, a ciencia pública como paradigma. Imos contar como primeiro ponente a Felipe Criado, que é un arqueólogo moi coñecido en Galicia. Ele é director do Instituto de Ciencias do Patrimonio do CSIC, o INCIPIT, presidente da Asociación Europea de Arqueólogos, pero, ademais, eu creo que o que singulariza, digamos, a súa presencia aquí é que, xusto precisamente sobre este tema da ciencia pública, da construcción pública do coñecemento, Felipe Criado, pois, eu creo que nas últimas décadas se ten distinguido como un dos investigadores máis preocupados a nivel teórico por tratar sobre estes temas e por escribir sobre estas cuestións. Así que eu non me vou retrasar máis. Benvido ao Consello, Felipe. Gracias, Manuel. Gracias, de feito, pola invitación para estar aquí, porque sempre é unha honra e un gusto participar nas actividades do Consello, que son de grande interés, como particularmente esta que hoxe nos convoca a todos. Gracias, de feito, pola honra e a responsabilidade de comenzar a xornada e co cal intentarei facer o que os organizadores da mesma me pediron, que foi deliñar algunhas ideas xerais que paga a pena traer o contexto que estamos aquí a discutir. Gracias, polo tanto, os organizadores tamén pola confianza que teñen posto en min. Para empezar o que, en algúns sentidos, ao mellor non, pode ser, ou cando menos en algúns casos ter, plantexar certas dúbidas ou cousas debatibles, quero facer miña a invocación que fai un momento Francisco Fierros nos utilizaba para rematar a súa intervención. Esa invocación a que o diálogo é só posible se estamos dispostos a aceptar que o outro tamén pode ter razón. Sobre se fixéramos ese principio habitualmente, entre outras cousas, non nos pasaría o que está a pasar, sin máis, na política nestes días. A ver, o marco no que quero desenrolar a presentación é sobre a base de que en patrimonio hoxe creo que somos moitos profesionales que estamos a pensar que temos un problema. E o problema é fundamentalmente que a xente en gran medida está de costas o patrimonio. Simplemente falar de patrimonio inmediatamente concita unhas sospeitas, unhas suspicacias, cando non directamente recelos, en Galicia en concreto, pero non só en Galicia. Teño visto recentemente que isto está a pasar incluso en outros países, non só en comunidades do Estado español, sino en outros países. Cando se di patrimonio, a xente, en vez de pensar no patrimonio real, no que pensa é na oficina de patrimonio que, facendo gala dun preservacionismo extremo, que a súa vez o único que fai é implementar un certo exclusivismo que os profesionales do patrimonio temos desenvolvido durante os últimos anos, pois se pensa directamente en esa oficina que vai a decir que non. Por iso, para comenzar, traía aquí unhas imágenes do tipo de actitudes que non son de recibo neste momento en patrimonio. Actitudes que humillen a xente cando estamos a falar do patrimonio, nin sequera incluso, aunque dun xeito paternalista, ese tipo de estruturas verticais de comunicación as podamos presentar dunha forma máis doada como esta viñeta das series. O que necesitamos son relacións horizontais. E por iso trouxen aquí esta imaxen de un grupo de mulleres aboríxenes australianas generando un mito, reactualizando o patrimonio constantemente nun plano dialogal que percorre ao redor dun círculo de un xeito totalmente horizontal. Temos un gran problema en patrimonio, que é a falla da integración entre a investigación e o desenvolvimento da xestión do patrimonio. Temos un problema que arraiga tamén unha cousa concreta. Algúns pensamos que, desgraciadamente, os anos bons, os anos das vacas gordas, foron tirados á basura e dilapidados para ser capaces de incorporar e vincular a xente, a ciudadanía, o patrimonio dunha forma moito máis activa do que hoxe está a pasar. Está claro que está independente a generación de fórmulas para implicar claramente o patrimonio na senda política, poñela no centro da política cultural. Paradóxicamente, aunque parecería que
isto se podía dar por descontado, non sempre o patrimonio realmente está no centro da política cultural, está incluso por demostrar que moitas veces haya unha política cultural. E hai un grandísimo problema que en realidade empeza a ser por onde esbozar a solución. Nos temos que focalizar máis no valor cultural, na produción de valor cultural. E, de feito, o que vou a falar moito a continuación é precisamente do xeito de producir de valor cultural e de como, para a produción dese valor cultural, a interacción cos profesionales e cas técnicas de comunicación é básica. Para seguir, quería recordar algo tamén que é obvio, que este tipo de problemas que temos non están solos. Son problemas que, en definitiva, acompañan as grandes transformacións que están a experimentar a nosa sociedade neste momento. Non vou entrar en elo porque son tópicas. Si paga pena o mellor decir que no oído da ciencia, non só da ciencia, sino da tecnociencia, da tecnocracia, debates importantes sobre a cultura, o patrimonio e todas estas outras cousas relacionadas están a perder cada vez máis pulo en comparación coa que se supoñen que son as grandes tecnoloxías que nos sacarán da crise e nos permitirán inventar o terceiro milenio, o século XXI. E, por suposto, é un problema ao que ninguna práctica social pode ser allea, que é a tremenda inequidade que se está a experimentar e o proceso crecente, galopante de crecimento da desigualdade en todo o mundo. Ben, parte da solución precisamente está aquí, en darnos conta que os problemas non veñen solos e que, polo tanto, tampouco estamos solos para buscar unha solución. Parte da miña intervención vai consistir, solamente a primeira parte, uns minutos máis e despois volverei enseguida aos temas de patrimonio, vai a consistir en reclamar ou mostrar como o que se está a facer no paradigma que se chama ciencia pública, de alguna forma está dándolle a resposta simétrica ao que está pasando cando en patrimonio falamos da necesidade de poñer o público dentro do patrimonio e de construir un patrimonio público, de construir unha praxis pública do patrimonio. Estas cousas, en definitiva, ocurren cando simplemente se adopta un principio moi básico, que non se pode facer nada sen consultar ca xente. Iso é algo que neste momento creo que xa todos deberíamos de aprender ou ter aprendido dunha vez. Non se pode implementar ninguna medida nin de xeito autoritario, pero tampouco apelando ao pensamento ilustrado, a bondade da boa ilustración. Calquera cousa que se faga ten que ser consultada. Iso é parte do tema que alienta precisamente a generación do paradigma da ciencia pública, que tamén algúns chaman ciencia posnormal. Normal sería a ciencia que se está a practicar neste momento en diferentes ámbitos, en todos os ámbitos do que é hacer científico. A ciencia posnormal é a ciencia que se sale precisamente de ese consenso que arranca de feito desde a Segunda Guerra Mundial e arranca en gran medida, nunca se dirá suficientemente, porque nunca se valora desde a importancia que o proxecto Manhattan tivo para a conformación da ciencia contemporánea. E desde ese consenso, que é o que creou a normalidade científica, estamos cada vez máis a ver que hai que empezar a crear un consenso distinto. Ese consenso pasa por facer ciencia coa xente, o que implica traer a xente, traer o público, incorporar activamente o público na ciencia. Eso nos leva directamente ao problema de quen é o público. Como se define que é o público? Bueno, na ciencia posnormal, de feito, o público está perfectamente definido, con unha definición concisa, precisa e práctica que penso que é tremendamente útil no ámbito do patrimonio e sería tamén tremendamente en moitos outros ámbitos, comenzando pola política. Que é o público? O público está conformado, para a ciencia posnormal, por aquel elenco de personas, de asentes, que están afectados por calquera decisión que se tome. Eso, se o pensades un momentiño, non vou alargar máis, é o que, en definitiva, constituye o público, o grupo, en definitiva, de xente que hai que tomar en conta cando se pon en marcha un determinado proceso. Ben, en relación precisamente con todo eso, é característica básica deste novo paradigma emerxente de ciencia, que por demais xa empeza a ter anos, insistir no open access, no acceso aberto aos resultados de información, algo, por certo, que en patrimonio sigue estando pendente,
É dicir, igual que na ciencia todos os científicos e científicas xa asumimos hasta o punto de que xa empeza a ser palabra de lei que os resultados das investigacións pagadas por fondos públicos deben revertir na sociedade de xeito aberto o antes posible. E os únicos grandes problemas que temos aí para facer eso son os intereses dos consorcios editoriais privados, pero aínda así a estes consorcios editoriais se lles está estamos a ser capaces de cambiar o paso para que os resultados de investigación pagada por fondos públicos chegue ao público de forma aberta canto antes. Isto non está a pasar en patrimonio. Isto non está a pasar en patrimonio. En moitos países, e non só en Galicia, os resultados das intervencións en patrimonio, incluso os resultados daquelas intervencións pagadas pola financiación pública, siguen pechadas. E no mellor dos casos están abertos, pero con tecnoloxías, mellor dito, con falla de tecnoloxías tan abrumadoras que non hai forma doada de precisamente acceder a ese tipo de datos. Bueno, sigo. A incorporación do público implica que moitas veces máis que falar de ciencia, de coñecemento, de produción de ciencia e coñecemento, temos que falar de coproducción de ciencia e coñecemento, de coproducción de ciencia cos axentes involucrados, afectados precisamente por esa actividade. Isto pode ser, e o é, moi difícil cando vamos ás ciencias duras, ás ciencias físicas, matemáticas e demais, pero se o pensades ben, en cambio, isto é non só doado de facer, sino, ademais, obrigado a facelo cando vimos o mundo das humanidades e das ciencias sociais, donde a posibilidades reales de facer procesos de coproducción de coñecemento co público, coas comunidades, están aí. Todo isto precisa unha información activa. Unha información, isto é unha idea forte que quero resaltar aquí para comenzar, que ten que superar o paradigma normal da divulgación científica. E chamo paradigma normal da divulgación científica aquel que xa hoxe por hoxe dá por asumido que porque estamos a traballar con fondos públicos, ao rematar o traballo, o mínimo que temos que facer é volver ao público dar unha charla de divulgación ou facer un microvídeo de YouTube ou calquera outra cousa parecida. Vale, esa é unha solución que valía fai 20 anos ou 30 anos e, de feito, daquela non se facía. Hoxe non chega. Hoxe a divulgación, a difusión non é eso. Porque eso é, se o pensades un poquinho ben, e además supoño que aquí habrá profesionales da comunicación, así que entenderedes mellor, se o pensades ben, ese paradigma de difusión o que fai é petrificar o público como un vulgar espectador, como un espectador pasivo. Non, o público ten que ser incorporado dun xeito tan activo que o paradigma normal de divulgación, de difusión científica, de falar, de explicar a xente en Román Paladino o que fixemos non chega xa. A xente se ten que incorporar de outra forma distinto. Deixademe comentar unha anécdota moi concreta que pode simplificar isto. Fai uns poucos anos, nunhas jornadas parecidas sobre medios de comunicación e ciencia, organizadas pola WIMP en Santander, ao que foron invitados os principales periodistas científicos e científicas do Estado español, o subdirector de moi interesante, que fixo a intervención máis interesante e a intervención de xeito máis polémica, intentando precisamente romper o terreno e desbrozar o terreno e abrir campo para novas cousas, dixo algo que os científicos que estaban na ASA botaron enseguida as mans á cabezas. Dixo, vamos a ver, se os usuarios da ciencia que estamos agora a facer, da política científica que estamos a pergeñar agora, son os cidadáns do mañán, e os cidadáns do mañán son os rapaces que os estemos nas escolas, como é que non lles vamos a preguntar a eses rapaces cales son as prioridades da investigación científica? Claro, todo o mundo na SA, bueno, casi todo o mundo, botou as mans á cabeza dicindo isto é populismo, isto é tópico, isto non pode ser, non hai forma de facelo. Pero non se trata de se hai forma de facelo ou non, se trata da intención, se trata da mera idea, é dicir, facemos políticas e políticas científicas ou de patrimonios para xente que en realidade chegarán a ser usuarios dentro de 10, 15, 20 anos e que hoxe son rapaces nas escolas. Como podemos implicar precisamente o punto de vista, a preocupación deses rapaces que moitas veces, de feito de novo no ámbito do patrimonio, precisamente abren novas posibilidades de traballo, de pesquisas na investigación?
Ben, decía que parte da solución é pensar que non estamos solos. Para ejemplificar isto, me permitín traer algo que captei onte mesmo de Facebook. Non sei se lerá ben en toda a sala. É un post convocando unhas jornadas vincelladas a un proxecto de investigación na Universidade de Oxford este mes de setembro que ven. Fixádevos que está a decir unha serie de cousas que se podrían traducir directamente ao patrimonio. O patrimonio é un espacio clave para as controversias, para tratar con temas tales como el acceso, a accesibilidade, o control, el espacio, el poder. O patrimonio tamén é un espacio para a construción de identidade, de sentido de pertenza e de comunidade. Por eso convocamos a académicos, a investigadores, a activistas, a teóricos, a políticos, a periodistas e a practicantes en xeral a estas jornadas para que veñan á Universidade de Oxford a contarnos as súas actividades. Isto se podía traducir ao patrimonio. Non están falando de patrimonio, están falando de deportes. Están falando de un análisis crítico do que é o deporte. Isto é un exemplo bonito, podíamos traer calquera outro, vos teredes moitos como eu, de como precisamente os grandes temas que nos deben de preocupar son temas que non son exclusivos do noso campo, senón que están aí. Que podería falar? Non levo media hora, non vou a falar media hora, pero temos que ir abondando o tempo. 20 minutos. Levo 20. Levas 15. Bueno, a ver se en 10 minutos podo pasar. Teño aquí tres pantallas que se trato, e iso que a simplifiquei, no backstage da presentación, por se acaso despois orden cousas, a lista é moito máis larga. Pero tengo aquí tres pantallas nas que me vou a centrar nos temas máis importantes que son eso, ideas para unha solución. A primeira idea clave é centrarnos nos temas de valor social, de como producimos valor social. E, por tanto, hai que definir o valor social, definir como se produce, definir como o valor se valoriza a través da circulación. Esta idea de insistencia no valor social quere dicir que temos que pensar que o patrimonio non é sollo, que o é tamén, valor económico. O patrimonio ten moitas cousas novas que poden estar a pasar en patrimonio, arraigarán aquí, e, sobre todo, o capital simbólico. Ten un valor simbólico importantísimo. Isto nos leva a outro tipo de problemas que agora vou a saltar, como son as relacións, precisamente, cos bens comuns, cos comunes, ca man común, vamos a decirlo en galego. Isto nos leva tamén aos problemas de propiedade, aos dereitos colectivos. Isto vamos a saltalo para insistir nesta seguinte idea de que el patrimonio necesita gente. Pero isto é moi fácil e moi doado un patrimonio porque o patrimonio ademais chama a xente. Xa falei un pouquiño de que non pode haber de que necesitamos unha política de patrimonio, ora compre decir que esa política de patrimonio non se pode facer se unha estrategia precisa para incorporar e vincular a todos os diferentes sectores disciplinares ou sociales no mundo do patrimonio. Entón, a pregunta práctica que chega aquí é, bueno, e como vinculamos esa xente? A resposta práctica é moi sinxela. Respondendo a esta pregunta, cal é o vínculo que vencella a xente co patrimonio? Calquera proxecto de patrimonio debería descomenzar por ser capaz de identificar cal é o vínculo dos diferentes tipos de comunidades que deambulan en torno a ese patrimonio con ese patrimonio. Non poderíamos facer unha investigación, un estudo, un diagnóstico, unha intervención sobre o patrimonio sin ser capaces de tipificar este vínculo. E unha vez que o identificamos, actuar con e sobre el. E para iso, de feito, unha política de información, unha estrategia de información parella ao traballo é básico. A falar do vínculo nos leva a dúas cousas que máis ou menos xa comentei. Vale, hai que incorporar as comunidades. O problema, entón, é cal é a comunidade? Pois é moi doado responder esta resposta cando os arqueólogos, antropólogos, especialistas en patrimonio traballamos con comunidades indígenas. Pero o que non é tan doado é aceptar que en calquera sitio, en calquera lugar, hai indígenas en relación co patrimonio. Esa é a primeira comunidade de referencia. Mais aló das comunidades que se podan especificar, temos que construir unha imaxe, un ámbito do público. Xa falei antes de con que pregunta, respondendo a que pregunta podemos construir que é o público.
Necesitamos, en relación con todo isto, proxectos abertos que estimulen a participación. Isto pasa tamén por algo que, por exemplo, non vou a decir que este pendente en Galicia, que está, pero para que non fagamos un problema desto un pouquiño ensimismado, direi que agora mesmo un dos grandes problemas que na Asociación Europea de Arqueólogos temos identificados como importantes, que é como incorporamos o traballo de voluntarios e voluntarias, de aficionados e aficionadas, no mundo das intervenciones arqueolóxicas, máis en xeral no mundo do patrimonio, porque o exclusivismo do que temos feito gala durante 30 anos desbotou a esta xente, botou na fora dos ámbitos. Vou saltar directamente a este outro punto. Os profesionales do patrimonio, isto é algo que me parece que moitos de nós podemos ter claro, pero en particular isto foi o resultado concreto e preciso dun workshop, dunha reunión que fai 3 semanas tivemos en Estados Unidos os representantes, os presidentes, sábeme decir, de diferentes asociacións internacionales de arqueoloxía. E ali identificamos cales eran, de forma concisa, as capacidades que os novos arqueólogos e arqueólogas teñen que ter para futuros. E creo que podo estender isto ao mundo do patrimonio. De feito, foi moi divertido, porque todos, falando desde as nosas perspectivas, dixemos a arqueoloxía ten un problema, ninguén quere xa traballar con arqueólogos, o traballo dos arqueólogos está constantemente baixo sospeita, as entidades públicas e privadas desbotan a arqueoloxía e non queren pagar traballo arqueolóxico, pero ao mesmo tempo, como cando se pensa en sentido positivo, ao mesmo tempo que surde a crítica ou a identificación do problema negativo, surde a oportunidade, porque ao mesmo tempo ali dixemos todos, sí, pero esas mesmas entidades que nos din que non queren seguir contratando arqueólogos e arqueólogas nos están a decir que tipo de arqueólogos e arqueólogas precisan para o futuro. E o que precisan son arqueólogos e arqueólogas que cumplan estas 3 condicións. Capacidade para traballar en multitarea. É dicir, por decirlo de outra forma, capacidade para intervir transdisciplinariamente, para ser axentes dialogantes en entornos transdisciplinares. Dixen 3, son 4. Capacidade de traballar de forma orientada a problema. É dicir, identificar o problema, non traballar disciplinarmente, non traballar temáticamente, non traballar ca idade do bronce, traballar co problema concreto, que pode ser como este xacemento arqueolóxico valorizado socialmente mellor. E, por último, a cuarta habilidade que precisábamos aquí son habilidades comunitarias, capacidades para producir social engagement, para producir unha implicación da acción arqueolóxica e patrimonial, das prácticas arqueolóxicas e patrimonial ca sociedade. Estas 4 ideas creo que son básicas: multitarea, transversalidade, problema e habilidades comunitarias. Dicirme, por certo, se estas tareas, entre outras moitas cousas, non involucran e crean un espacio moi claro para que as técnicas da comunicación, do xornalismo e os profesionais da comunicación e do xornalismo encontren un nicho moi clariño no noso mundo de traballo. Vou insistir en 3 ideas desta presentación, e xa rematarei. A primeira é que todo isto se alinea con un objetivo que deberíamos de ter moi en conta e ao cal o patrimonio pode claramente contribuir, que é facer unha reconquista do espacio público. Algo que está, de feito, vencellado ca búsqueda dun novo suxeto social, pero, bueno, vamos a decirlo en reconquista do espacio público, é dicir, creación de novos espacios públicos, o que significa, ao final, creación de novas formas de cidade, novas formas de ciudadanía. Unha ventaxa tremenda do patrimonio aquí é a ventaxa que os arquitectos e a arquitectura ten tido durante séculos, que porque intervimos espacialmente, intervimos en espacios, podemos acompasar mellor, podemos estimular mellor o surdimento de novas prácticas de acción social. Isto nos me leva á segunda idea que quería definir. A necesidade de pensar nos novos roles que os profesionales do patrimonio teñen que ter. E outro día tamén, en varios contextos distintos, fixemos unha reflexión sobre cales son os roles
actuales dos profesionales do patrimonio. Por exemplo, se pensamos en arqueoloxía, os roles habituales dun arqueólogo ou arqueóloga son excavador, prospector, investigador, etc. Non, a ver, vamos a pensar dun xeito máis amplio. Cales son os roles que neste momento temos que xugar? E o que veo aquí, está en inglés, pero o que veo aquí claramente de xeito inmediato foron que os roles actuales e para o futuro son estos. Conservadores, pero, bueno, non no caso concreto conservadores de museos, é dicir, xente que conserva, xente advisor, xente que dá consello, xente que consultes, xente que é capaz de ofrecer soluciones, de monitorizar esas soluciones, de mediar entre esas soluciones e os outros profesionales ou comunidades que están involucradas nesa solución, de diseñar as soluciones, de facer de abogado dos que non poden falar por si mesmos ou dos que non falan con claridade, de ser, ademais, promotores, enforzadores e, por suposto, activistas. Estes son algúns dos novos roles nos que podemos pensar. Estes roles, de novo, van a carón, en gran medida, das oportunidades con as aceitadas integración das técnicas e profesionales da comunicación nos poden aportar ao patrimonio. E remato dicindo, porque hoxe estamos a falar de comunicación e comunicadores, pero me parece que igualmente é necesario abrir camiño a unha idea que eu teño central desde fai varios anos. No noso instituto levámola en gran medida bastante a cabo. Non podemos facer nada en patrimonio sin incorporar a antropoloxía e os profesionales de antropoloxía. Podríamos decir incluso que isto se pode estender a socioloxía e sociólogos e sociólogas, pero en particular direi a antropoloxía, porque esa é a disciplina, esos son os profesionales que precisamente dispoñen dos mecanismos para poder dialogar activamente co público. En definitiva, o gran desafío que temos, para min, é como o patrimonio pódese de xeito involucrar de novo con os grandes problemas que ten a humanidade. Os grandes problemas, algúns podían decir outros distintos, pero eu, ao meu modesto entender, os problemas que creo que deben de constituir o noso principal ámbito de referencia son eses 7 problemas que listei aí. Ecoloxía, sostenibilidade, mobilidade, bueno, podedes ler por vos mesmos. E tiña máis material, pero paro aquí porque creo que son ideas suficientes e así respeto o horario. Moitas gracias por vosa atención. Moitas grazas, Felipe. Faremos unha quenda de preguntas e debate ao final do panel para organizar un poquinho mellor. Continuamos.